Están vendo a plena luz do día en menos de 10 segundos. Un vello coñecido en Ribeira leva dunha panadería 600 euros. Os negocios da localidade están fartos dos roubos continuos que padecen, como este. Son a noite do pasado xoves, entraron ou tentaron entrar en ata 6 establecementos. Sí, son los mismos. Aquí hay aquellos 4 que son los que dan la nota y realmente son gallos, pero bueno. Yo fui a hacer una denuncia y me dijeron que no había mucho que hacerle. Que tal? Boas tardes. Neste Galicia Noticias escoitaremos estes veciños e veciñas de Ribeira e tamén falaremos coa veciñanza dun inmoble de Vigo. Mercáronlles as súas vivendas a Sareb aparentemente en bo estado, pero axiña comezaron a aparecer os problemas. A auga coáselles nos inmobles, incluso polas lámpadas. E máis con este inverno que estamos tendo. Piden solucións. Non é que sean humidades, é que hai filtracións de auga. E filtracións de auga porque, bueno, de feito se ve claramente que hai impermeabilizacións que hai na parte de arriba do edificio que están en mal estado de moitos anos de desuso e entregaron o edificio sin arranchar e sin acondicionar eso. E hoxe é domingo de Entroido, unha festa que se celebra en moitos recunchos do país, entre eles nun dos vértices dese triángulo máxico en Verín. Xoel Rodríguez. Sí, un dos pratos fortes, Chus, precisamente foi o tradicional desfile deste Entroido aquí en Verín. Centos de cigarróns, ademais de todas as idades, percorreron as rúas desta localidade facendo sonar as súas chocas e tamén golpeando coas súas chamarras. Milleiros de persoas tamén chegadas dende distintos puntos da xeografía galega, española ou portuguesa que poderon gozar deste gran espectáculo do Entroido 2026. En Taboada, na provincia de Lugo, celebran unha nova edición da Festa do Caldo de Osos, Demetrio Morenza. Si, está xusto agora mesmo toman a palabra a inauguración, digamos, oficial desta xornada especial. Aquí todo preparado xa para dentro dunhos minutos empezar a repartir xa este caldo de osos moi típico, único daqui de Taboada. Rematará o pregón e na próxima conexión xa probaremos este caldo. Xa lle lo contábamos en titulares, conviven a diario con filtracións de auga e outros danos nas súas casas e o pesadelo da veciñanza dun inmoble vigués que lle mercou as súas vivendas a Sareb. Eran novas e aparentemente estaban en bo estado, pero axiña comezaron a aparecer desperfectos, séntense enganados e exixen solucións. Alfonso está farto de loitar contra os danos da súa vivenda. Mercoulla a Sareb aparentemente en perfectas condicións, pero cando entrou a vivir nela comezaron os problemas. Este edificio quedou sin rematar nos anos da crise. Pasou a man da Sareb, adquirina e tal, e despois de escriturala, as primeiras veces que veño aquí me topei con que, bueno, me estaba entrando auga pola ventana do dormitorio. Foi só o principio da complicada situación que viven varios veciños deste inmoble vigués situado na confluencia das rúas Aragón e Bailén. Non é que sean humidades, é que hai filtracións de auga. E filtracións de auga porque, bueno, de feito se ve claramente que hai impermeabilizacións que hai na parte de arriba do edificio que están en mal estado de moitos anos de desuso e entregaron o edificio sin arranchar e sin acondicionar eso. A Sareb non lles dá solución, séntense enganados e estafados. Me sinto enganado porque comprar algo novo é que che veña, é como se mercas un coche de fábrica e che verte aceite, non sei que, e o fabricante non se fai cargo, o sea, é surrealista isto. E agora se escudan en que iso é unha zona comunitaria e que o ten que arreglar a comunidade. Por suposto que sí, que o tería que arreglar a comunidade se leváramos aquí 10 anos, pero se ti entregas unha vivenda nova, ecolóxico, é que che entreguen as cousas en perfectas condicións. Non temos a quen recurrir, porque encima é un ente público que mandas un email, que contestan cando, bueno, por exemplo, o último email que enviei foi fai hoxe unha semana, estou esperando resposta. Na vida pasanlle moitas cousas e cando pode chegar a mercar unha vivenda que non costou pouco, porque nós aquí mercamos a precios de mercado, pois evidentemente eu non podo vivir con auga entrándome polo dormitorio, polo salón, é dicir. Exixen solución, se alertan de que algunhas vivendas do inmoble que o goberno pretende destinar a alugueiros accesibles sofren inundacións que tamén afectan aos seus fogares. Precisamente as compañías de seguros non dan feito estes días porque hai moitas reclamacións polos danos de humidade nas casas. As aseguradoras aconsellan notificar os estragos canto antes e achegar fotografías e toda a documentación que se poida. Así toda esta zona vai subindo todo hacia arriba.
Natalia amósanos as humidades que lle afectan a súa vivenda en Maceda dende finais de xaneiro. Despois da nevada vimos que había unha condensación e que na habitación da nene cada vez se está facendo máis grande. En cuestión dunha semana aumentou pois o triple do que estaba. Como hai temporal mientras non pare de chover non pode vir naide, porque hai que subir a fachada e mirar o que pasa. Unha situación que se repite por toda Galicia. Deja de llover, si no deja de inundarse, no da para enviar profesionales, para enviar peritos, para resolver el problema y nos encontramos a la semana siguiente con otro. Está todo el mundo un poco desbordado con la intensidad y la frecuencia con la que está sucediendo. Saturación que constatan os administradores de propiedades. A maior parte das incidencias teñen que ver con filtracións ou humidades. Pues hemos prácticamente duplicado en los meses de enero y lo que llevamos poco de febrero los siniestros en relación al segundo semestre del 2025. Neste edificio de Ourense asolagáronselle os garaxes. As bombas non dan avío porque é moita agua que cae. Aínda que conseguiron sacar os coches, Xente tiña todas as cousas no garaje e xa foi o gareto todo. A lei establece 7 días para reclamar unha vez coñecidos os danos. Fotografar os estragos é importante. Caer unhas tellas ou o tellado, aportarlles a documentación ao perito, como poden ser unhas fotos, como pode ser pois as facturas de cando as cambiaches, se estaba tamén feito mantemento. En situacións extraordinarias como inundacións ou refachos de vento de máis de 120 km por hora será o Consorcio de Seguros o que se faga cargo das indemnizacións. Outra das consecuencias máis visibles desta auga que non cesa é o deterioro das vías de circulación. Autoestradas, autovías, estradas nacionais, provinciais e locais enchense de fochancas, que en algúns casos fannas totalmente intransitables, xa que poñen en risco a seguridade das persoas e tamén causan importantes danos nos vehículos. De feito, polo de agora, as administracións apenas están facendo máis que remendos de emerxencia ata que cesen as choivas. Cando se acometan as obras de reparación dos firmes das estradas, vai supoñer un investimento millonario sen dúbida. O sea, empeoraron muchísimo y en todos lados. Tú vas por los paseos del río y tal y está todo colapsado por los pozos y todo eso. Pero bueno, y muchos accidentes porque ya ves, tú vas y aceleras y pasas por un pozo de noche y vamos, que te rompe todo el tren delantero del coche. Entonces, bueno, es algo que hay que invertir en esto ahora y toca invertir. Se cadra coa choiva destas semanas, aínda moito peor. A ver, axudar non axudou, evidentemente. Pero, bueno, eu creo que tampouco é disculpa para poder empezar a facer xa obras aquí e poñelas en condicións, non? Os comerciantes de Ribeira amósanse impotentes ante a vaga de roubos que padecen. Algúns dos asaltos mesmo acontecen a plena luz do día, como que captou unha cámara de seguridade dunha panadería, van no ver. O ladrón foi tan lixeiro que se fixo co botín en menos de 10 segundos. Unha cámara de seguridade deste despacho de pan de Ribeira captou a última incursión no local dun dos delincuentes habituais que actúan na cidade. Entrou no momento en que a empregada estaba no cuarto traseiro e en 7 segundos saiu co botín. La chica limpió las manos, estaba dentro preparando pastelería y cuando salió lo vio salir. Pero ella pensó que realmente no llevara nada. Vio una caja de chupas aquí tirados y pensó que no llevara nada, hasta que nos dimos de cuenta de que faltaba el tupper y la cartuchera no nos dimos de cuenta hasta que fue a meter billetes aí. Entonces dijo, mira, tamén levou a cartuchera. Calcula que levou 600 euros entre o que había no tupper e no estoxo. Repasando as grabacións das cámaras, viron o que levaba tempo asexando por fora do local, ata que viu a oportunidade. Fui a hacer una denuncia y me dijeron que no había mucho que hacerle. ¿Sabes? Es que es continuo, no es decir, hoy te robo 600 euros y se acabó. No, no, es un continuo. Tira a la gente para quitarle el bolso, porque ya lo hizo con una señora embarazada y con los mayores. Nada le puedes hacer tampoco, ¿sabes? Nada. Se ríe en tu propia cara. Noutra panadería os ladróns intentaron entrar, pero só lograron estragar a porta. Conseguirono no chiringuito da praia de Coroso, onde se apoderaron dun botín de bebidas despois de escachar un cristal. Tamén romperon unha ventá para roubar nun salón de peiteado.
Hai 4 anos que o pesqueiro Villa de Pitanxo fundiu en augas de Terranova na madrugada dun día como hoxe, un 15 de febreiro. Faleceron 21 dos 24 mariñeiros que ian a bordo e as familias levan todo este tempo pedindo xustiza. Esta semana pechouse a instrucción do naufraxio e a Audiencia Nacional propón xulgar o capitán e 2 directivos da Armadora por 21 homicidios por imprudencia. As familias lembrarán as vítimas o vindeiro sábado nunha homenaxe en Marín. Facemos agora a nosa particular viaxe por Galicia a través das cámaras da páxina G24.gal. Empezamos en Muxía, onde observamos que a situación xa nada ten que ver co día de onte. Meteo Galicia anuncia un aviso amarelo dende as 6 da tarde de hoxe por ondas de máis de 4 metros. Tamén está o día desapracible en Ortigueira, co ceo totalmente cuberto e chuvia. Os termómetros marcan arestora 13 graus. Chuvia tamén do interior, en Portomarín non pasarán hoxe dos 11 graus de temperatura. E por interior da provincia da Coruña, Meteo Galicia activa o aviso amarelo por acumulación de chuvia a partir das 9 da noite. Así se ve a arestora Santiago, concretamente a cámara móvil da Praza da Quintana. E rematamos en Verín, un dos nosos puntos de atención no programa de hoxe. Este é o día que recibe os cigarróns, unha imaxe da cámara web situada no Parador Nacional e que ofrece imaxes do Castelo de Monterrei e da súa contorna. Pois ata Verín imos para ver como está o ambiente neste domingo de Entroido, Xoel. Pois xa vedes, Chus, rúas que permanecen prácticamente ateigadas de xente e iso que por momentos parece que ameaza con chover, pero por sorte a choiva respectou durante o tradicional desfile de Entroido desta localidade de Ourense. Precisamente para coñecer un poquinho máis da súa tradición temos connosco a Juan Carlos Castro, ele é o presidente da Asociación de Cigarróns de aquí de Verín. Benvidos, moitas grazas. Contanos primeiro lugar, Juan Carlos, un pouquiño para xente que non saiba en que consiste a tradición da figura do cigarrón. O cigarrón hoxe é a autoridade aquí no pobo, o sea, todo o que o cigarrón diga hai que facelo, hai que respetalo, non se pode tocar e hai que entender que o que ten dereito a paso é o cigarrón. E depois o orden público hoxe poñen os cigarróns, tanto no desfile como agora, que están por aquí, tendelos aquí máis cerca, é o que manda, a festa é do cigarrón. Vemos que o seu son é moi característico. Cales son as particularidades do cigarrón? Mira, o cigarrón, como vendes aquí, espera, leva un traxe moi diferenciado. Careta, mitra, todo feito en madeira, policromada, unha chaqueta moi artesanal, con fíos de ouro e plata, tipo militar, atuendo militar, as faixas, que son o que evita que as chocas molesten o cigarrón cando corre. As chocas, que pesan 7 kilos e son 6 chocas, colocadas en orden de macho-femia, un pantalón que parece unha tontería, pero leva 3 ou 4 tipos de tecidos diferentes, pompós que pesan 6 kilos, ese pantalón, as medias con borlas ou adornadas como son estas, e zapatos, imprescindibles zapatos. O cigarrón ten a característica de que é elegante, é unha figura, non a xente pensa que nos disfrazamos de cigarróns, é mentira, cuidado, vestímonos de cigarróns, é un traxe, e como tal hai que saber portalo, levalo e usalo. Aquí agora mesmo en directo temos esta mostra de 3 cigarróns, pero hoxe nas rúas vimos centos deles. Non sei se tedes algún dato de... Podes pensar que hai máis de 1000 traxes feitos en Verín, vale? Todos os anos faise un taller artesanal e hai máis de 50 ao ano. Pero aquí hoxe desfilando pudo haber 600 tranquilamente. Non foi o día máis grande, hai días millores, cando luz o sol o cigarrón sale. Vimos tamén que era xente de moitas idades, non? Non só adultos, senón tamén moitos nenos. Hai moitos adultos, a verdad. Levamos 30 anos traballando en mellorar todo isto, pero cada vez hai máis nenos. A cantera está garantizada. Estes nenos, cando crezcan, dirán: levo 30 anos salindo, terán 40. Sabes? Isto é o mellor que hai. Pois o gallá, que siga sendo así, Juan Carlos. Moitas grazas. Como dicimos, moito ambiente aquí nas rúas de Verín, ambiente que vai continuar tamén durante a tarde, porque a música está asegurada da man das charangas e tamén das orquestras. Grazas, Xoel. E máis festa en Viana do Bolo, hoxe domingo gordo de Entrudio, que como nomean ali a festa. Boteiros e folións encabezan o desfile. Cristina do Río. É o domingo gordo do Entrudio de Viana, que é como lle chaman aquí, domingo gordo como a palabra indica, porque é para eles o día máis importante do ano. Encabezan o desfile, como poden ver, os boteiros, seguen
feito, os folións veñen de toda a contorna, tamén outros personaxes da zona como as máscaras de Buxán e tamén hai carrozas rurais, son críticas e reivindicativas, representan todo aquilo que pasou ao longo do ano, son críticas, por exemplo, con Donald Trump, co AVE e, por suposto, tamén cos incendios forestais que tanto dano fixeron na comarca o pasado verano. O noso somos fornelos de filloás, a careta, a nosa máscara tradicional, o traxe máis ou menos, as esquilas, é un folión, bombos e ruído e diversión e pasalo ben. Veño co folión de Buxán, que o recordo de toda a vida e polo que me contaron, pois ten moitos anos. Bueno, hoxe veño de máscara, que é a vestimenta típica, nos non nos disfrazamos, nos vestímonos. Pois desde que tiña 15 anos ou así, toda a vida. E sigue o facendo por qué? Home, por acompañar o pueblo e... bueno, pois non é... desde logo xa non estou para isto, pero bueno. En Taboada rendelle tributo ao caldo de osos cunha festa que chega xa a súa edición número 34. Demetrio Morenza. Ya que xa está todo preparado para nestas potas empezar a repartir dentro dunhos minutos para todos os comensales e poidan saborear este caldo de osos. Estamos con Noa López, que é unha das responsables da organización. Noa, moi bons días. Hola, moi bons días. Éxito rotundo de xente. Cal é o segredo desta festa? O segredo desta festa é a tremenda tradición de cociñar o caldo de osos que hai en Taboada e que xa se espallou tanto a comarca como moito máis alá dela. Entón, cada ano recibimos toda esta chea de xente que son xa fans e embaixadores do caldo de osos ao mesmo tempo. Un caldo de osos que se vai repartir agora mesmo. Vamos ver, voulle pedir a David que sirva 2 tazas se é posible. Cal é o segredo deste caldo de osos? O segredo está nas mans das mulleres que levan moitos anos de xeración en xeración sostendo esta receita. Cada unha ten a súa variña máxica, pero o segredo está nas mans das mulleres como en toda a cociña galega. Hoxe o tempo axuda porque temos frío, non chove, así que nos dá unha tregua, non? É un prato maravilloso para días de frío, ademais é un prato de matanza, un prato que se fai coa soado do porco fresco, así que estamos no Entroido, fai frío, pero a choiva deunos un respiro e temos un prato de culler de Entroido aquí. Nada pode fallar hoxe. Moi ben, pois este xa vai para ti, moitas grazas, que estemos aí, e aí xa vamos co segundo, pois con este brindis. Nos despedimos, gracias, e que sexa todo un éxito esta 34ª edición da festa do caldo de osos de Taboada. Que viva, moitas grazas. Vai por todos vostedes. Grazas, Demetrio. Salceda de Caselas celebra tamén un ano máis o seu Entroido, unha das citas populares máis agardadas do ano, cunha tradición que se remonta cando menos ao 1888. O martes celebrarán o centenario do enfrontamento entre os barrios da Feira e o Barreiro. Mar Novas. Así é, todo preparado nun dos puntos onde temos que ir os amantes do Entroido, Salceda de Caselas. A cita e van xa 140 anos da batalla entre os barrios da Feira e Castro Barreira e será luns e martes. Os contrincantes manteñen en secreto as temáticas da competición, así que se queren máis deberán achegarse á Vila Pontevedresa. Si sabemos que a rivalidade entre eles pois centra sempre esta celebración. Mañá luns quentan motores e o martes desfile de carrozas, comparsas e batalla de coplas, sátiras, insenio e moito humor a partir das 5 da tarde. A primeira documentación deste enfrontamento entroiteiro é de 1881, aínda que as súas raíces exactas perdense no tempo, din as crónicas nos ranchos que animaban as festas das parroquias. O vello costume do enfrentamento anual convertese xa en toda unha manifestación cultural e social única e que non se poden perder. En A Coruña, o Entroido vívese nas rúas e para animar máis se cabe a programación oficial non deixan de sumarse iniciativas que consolidan a cidade como un referente máis en Galicia. É o caso do Coruñódromo que durante todo este día se celebra no Orzán. Mariola.
Si unha iniciativa que naceu da man dos hostaleiros e que se consolida tras do éxito da pasada edición. Música, talleres, actividades familiares e gastronomía na Praza José Selier, un programa dirixido a todos os públicos. Hoxe hai sesión vermú e xogos populares durante toda a tarde ata a noitiña, unha festa que rematará cunha gran queimada popular. Iso sí, como manda a tradición, haberá que ir vestido para a ocasión. Os hostaleiros propoñen este ano unha estética inspirada nos ambódromos brasileiros. A praza transformarase nun grande bailódromo como anticipo do Entroido Choqueiro que se celebrará este martes na Rúa da Torre. Escoiten este dato, había 30 anos que non tiñamos tan poucas horas de sol. A luz natural é fundamental para obtermos a vitamina D. Sen ela estamos máis cansos, máis desanimados e mesmo nos afecta aos osos. Podemos obtela do peixe, pero seguro que están de acordo en que non hai nada como a caloriña do sol. Miren que contentos van, sen paraugas, sentindo a caloriña do sol. Estas imaxes son dun anticiclón que houbo en outubro. Non sabía a xente a que lles esperaba no inverno. Aquí en Galicia estamos acostumbrados, pero claro, falta de sol hai. Sabarte ahora en época de exámenes, pues mal, porque pues queres o sol para estudiar mellor e tal. Necesito sol. Sobre todo pola vitamina D, que non temos ningunha. A zona que recibiu máis precipitacións e máis días de ceos cubertos foi o que son as comarcas atlánticas. Tamén o interior de Pontevedra, aí os ceos estiveron nubrados durante gran parte dos días que levamos deste mes. Os efectos son ben coñecidos porque uns máis ca outros, pero coa ausencia de sol e de vitamina D, o corpo resíntese. A vitamina D compórtase como unha hormona. Entón, influye moitísimo na metabolismo do calcio e do fósforo, prevén a osteoporosis, influye moito na saúde muscular, co cal prevén a fatiga, influye moito no noso cerebro. Maiormente notámonos máis apagados, ¿no? máis tristes. Mellor en que un non está como tan activo, tan enérxico, tan, non sei, alegre. Estás máis cansado, un pouco máis apagado, quizás. Vitamina D é unha vitamina liposoluble, eso quere decir que está na grasa. Entón, está nas grasas dos peixes, do aceite de fígado de bacalao, e nos peixes que sexan pequenos. E xa non é só o efecto que ten a falta de vitamina D, tamén nos afecta emocionalmente a falta de plans ao aire libre. Cando ven o verano, carallo, levamos así, que ir para Puebla este fin de semana e non hai posibilidade, amigo. Porque por moi galegos que sexamos, estemos afeitos a chuvia, os datos de horas de sol dannos a razón. E ata o dito de que nunca choveu que non escampara, parece que xa nos vai parecendo pouco crible. Ben, así rematamos. Antes queremos agradecerlles a súa fidelidade. Onte o Galicia Noticias foi o programa máis visto desta casa cun 18,1% de audiencia. Así que, moitas grazas.